A alcaldesa de Lousame denunciou públicamente o roubo de mobiliario urbano que se está a producir en distintos lugares do municipio. Indicou que todos teñen a obriga de respetalo para que todos os poidan disfrutar. Varios veciños do municipio Lousamiá indicaron a rexedora da localidade de Teresa Villaverde o seu descontento tras comprobar o roubo de mobiliario urbano en distintas zonas de Lousame. Tras isto, a alcaldesa de Lousame Villaverde quixo aproveitar a ocasión para denunciar este feito que se ven producindo tanto na piscina municipal coa sustracción dunha mesa de madeira ou varios bancos. Desta maneira, a alcaldesa pediu respeto por estes servizos que deben de ser de uso e desfrute non só dos veciños e veciñas do municipio, senón tamén dos visitantes que xa chegan a Lousame, Igualmente considerou primordial ser un exemplo de civismo e destacou o esforzo que fan todos os lousamías para que estes servizos se poidan prestar á cidadanía. Tamén quero denunciar que eh, as mobiliario urbano hai que respetalo porque e costa moito esforzo a xente pois eh pagar todas as cousas que se fan, conseguir os recursos económicos, facelos. A noite anterior pois, roubaron unha mesa na piscina, increíble, de madeira, a que es colocamos ano pasado, e, pois e, se levan bancos, e ese mobiliario é de todos os lousamiás, co seu esforzo e da xestión que hai que facer para conseguir todos esos recursos. Co cual eu pediría pois, de civismo, que se respete todo o que é para disfrutálo, todos os que veñen, para manter as cousas en bo uso, e non eh, os cartéis e non sustraer o que non é dun porque nadie se vai ninguén vai enriquecerse cunha mesa nin a salvar o seu patrimonio e sin embargo fai mal a todo un concello que ten que esforzarse por eh, manter eh, as infraestructuras, os recursos e todo aquilo que fai que sexa un concello apacible para vir a pasar tempo de ocio visitar, andar e e que non se xa ainda un chamamento máis, sino que, por favor, eh, civismo, que é o que nos fai ser unha sociedade avanzada, eh, moderna, sostible, e que nos faría destacar por pois, sobre outras poboacións, eh, dicindo que aquí coidamos as cousas e queremos telas cada vez mellor dentro do posible.